2006 nestes montes aqueceu unha vaga de lumes que nos deixou sin aproveitamento nos nosos montes. Daquela unha serie de xente empezou unha serie de proxectos distintos conducentes a diversificar a nosa produción a non depender tanto en caso de incendio da produción forestal. A raíz de esta e outras iniciativas xurdiu Costa dos Castros como unha asociación de 4 comunidades de montes paralelas a Costa do Mar, na cual nos implicamos na recuperación do noso patrimonio arqueolóxico, propiedade das comunidades de montes na maioría dos casos. E hoxe estamos aquí no noso castro da comunidade de montes de Vila de Suso, que é o castro de Cano dos Mouros. A nosa intención é, pouco a pouco, ir realizando actividades ao redor deste castro que nos permitan dalo a conocer, pôr en valor o noso patrimonio arqueolóxico e buscar unha nova fonte de recursos para a nosa comunidade de montes. Cano dos Mouros, pola nosa falta de liquidez para realizar intervencións arqueolóxicas, decidímonos a realizar outro tipo de intervencións que entran dentro do noso patrimonio inmaterial, que é a recuperación da lenda que ten este castro do Rei Sol. Para iso, pois, organizamos entre os veciños para organizar esta festa, na cual uns faen as empanadas, outros as torradas, outros veñen limpar, acomodar e preparar as instalacións do castro para poder realizar a festa. Esperamos que suban e veñan moitos veciños para que empecen a darse conta do que temos aquí, que é un patrimonio noso, e sobre todo a pasalo ben e a facer vecindad. Estamos, como sabedes, no castro de Cano dos Mouros, en Vila de Suso, e o que estamos a facer hoxe é a festa do Rei Sol, pero ten unha trascendencia moito maior, porque o que estamos facendo hoxe é reivindicar un espacio, que é este castro, reivindicar un espacio que é o castro de Cano dos Mouros, que leva aproximadamente 2000 anos inactivo. É dicir, temos que pensar que neste castro de Cano dos Mouros é como se dixéramos o primitivo Vila de Suso, non? O lugar onde os nosos antergos vivían. Chegou un momento no que xa sentía máis seguridade, podían vivir abaixo no val, no que é agora a vila, entón abandonaron este lugar, e este lugar, pois pouco a pouco, foi quedando no esquecemento, e o que estamos facendo hoxe é volver a poñelo dentro do imaginario popular, é volver a poñelo dentro das nosas vidas, non? E repetindo anualmente esta festa, esa é a intención. Este tipo de elementos, os castros, as mámoas, os petroglifos, aínda que non estiveran en uso, para os nosos tataravós, tataratataravós, tataratataravós, sempre souberon que aquí había algo, non? Que aquí había uns muros, que aquí había algo que eles non fixeran, que tivo que facer outra xente, non? Entón, a partir de aí, é cando se xeneran as lendas de mouros, non? Os mouros, para os nosos tataravós, era a xente que vivía nestes castros, era o xeito que tiñan eles de explicar unha serie de xacementos que aparecían na súa paisaxe, na paisaxe na que eles pastoreaban, a paisaxe que eles ocupaban, e que non foran feitos por eles, non? Entón tiñan que buscar unha explicación. Entón crean a figura mítica, a figura mitolóxica dos mouros, non? E iso é
do que ven o nome do sitio, non? Cano dos Mouros, Coto dos Mouros, tamén atopamos que se chama. Entón, a xente vai configurando, vai creando toda unha serie de lendas asociadas a este tipo de lugares, non? Por eso escollemos a lenda do Rei Sol, que é unha lenda que temos aquí no Castro de Cano dos Mouros, para reivindicar un pouco este castro e para facer unha festa ao redor do Rei Sol. A lenda do Rei Sol conta que nunha das pedras que temos aí abaixo, unha pedra que ten formiña así como unha cunca, que é moi cómoda para sentarse, e que está mirando cara ao mar, non? Entón a lenda di que o Rei Sol, que era un antigo rei que vivía neste lugar, ese Rei Sol sentaba nesa pedra todas as tardes para ver como o sol se metía dentro do mar. Este mito do Rei Sol seguramente nace da idea de que esta xente tería pues, como algún tipo de divinidade que sería a que controlaría os ciclos solares, ¿no? A que se encargaría de que o sol se pusiese por un sitio, saíse o día seguinte por outro e continuase a vida, ¿no? O sea, no fondo, o que estamos vendo é todo un código mitolóxico e todo un código para explicar cousas reais que hoxendía podemos explicar coa ciencia, pero que en aquel momento se tiña que recurrir a este tipo de lenda. Todo isto que vemos aquí, vale, ese gran montículo polo que antes tivemos que subir, eso non é natural, non é unha forma natural da paisaxe. Eso foi feito por estes habitantes, por estes castrexos, por estes mouros, podemos dicir, que fixeron todo ese montículo de terra e que tamén, se algún día se excavara ou podemos profundizar aí, o que veríamos é que realmente o que temos é unha muralla, vale, ese sería o sistema defensivo do castro. Que estamos facendo aquí hoxe é algo tremendamente importante, algo moi, moi pionero incluso, se queredes, porque normalmente temos a concepción de que para entender un castro, para facer que ese castro sexa visitado, que se empecen a xenerar visitas, que empeza a ser un recurso turístico, temos que excavalo e temos que restaurar as casiñas. E moitas veces vemos como eso importante, pero o que estamos facendo aquí hoxe e o que vamos a empezar a facer a partir de hoxe é poñer en valor este castro, poñelo outra vez no mundo, facer que sexa un recurso, sin necesidade de ter que excavalo polo momento. O feito xa de telo limpo e de ter unha lenda moi interesante do Rei Sol que podemos aproveitar para contar, etcétera, etcétera, todo eso xa fai deste lugar un novo polo, non? Un novo polo de atracción que temos en Vila de Suso. Vale? Entón, quero reivindicar a importancia da arqueoloxía sen excavación, non? Que é o que estamos facendo aquí hoxe. Vamos camiñar agora un pouco para aquí, vale? Vamos poñernos a parte de cara ás vistas tremendas que temos e iso nos vai axudar a entender un poquinho tamén por que o castro está onde está, que iso tamén é moi importante, vale? Se antes estábamos na parte superior, no que eu vos dicía que sería o centro neurálxico, non, do castro de Cano dos Mouros, o que sería o torreiro, para entendernos, non? Aí estarían as vivendas, pero tamén habería seguramente algún tipo de espacio público. Vedes o que vos dicía, non? Aquí vedes toda esta lingua, toda esta liña que temos aquí, que é tamén artificial, non? Vedes esta caída, aquí teríamos outra vez a muralla, non? Esa muralla que víamos polo lado aquí, por aquí continuaría para defender o castro. De feito, nesta parte de aquí notamos que a muralla é moi monumental, vale? E iso non é casual, está orientada cara ao mar, no seu momento máis álxido, é dicir, é unha forma tamén de demostrar poder, non? Se viñera un enemigo por mar, o primeiro que estaría vendo sería unha gran muralla que estaría disuadindo de facer un posible ataque. Se mirades para ali, vedes o castro da Cabeciña, non? Vedes aquel outeiro, no que vedes tamén como unha especie de grandes montículos, non, alongados, que serían tamén as murallas do castro de Cabeciña, vale? Que está na parroquia de Mougás. Caralá non o vemos, pero sabemos que detrás desta montaña, na seguinte montaña, estaría o castro de Chavella, en Santa María de Olla, vale? Entón, Cabeciña e Chavella teñen relación visual. Ti dende Cabeciña ves Chavella e dende Chavella ves Cabeciña. Sin embargo, dende aquí non vemos Chavella, nin dende Chavella vemos Cano dos Mouros, non? Entón, o que parece
é que os tres están xogando o mesmo xogo, é dicir, os tres pertenecerían á mesma estrategia, digamos, de ocupar o territorio, de ocupar a paisaxe e de non ter, digamos, puntos cegos, non? Porque o que non miras desde Chavella, o miras dende Cano dos Mouros e o que non, o miras dende Cabeciña, non? Están pechando unha paisaxe. E o que máis interesante é o control sobre o mar, non? O que estamos entendendo a gran revolución dos últimos 7, 10, 12 anos na arqueoloxía galega é entender a gran importancia que ten o mar na época castrexa. Estamos entendendo que esta xente estaba influída por culturas do Mediterráneo, como poden ser os púnicos, os fenicios, moito antes da chegada dos romanos, non? Entón, para eles o mar era un recurso moi importante, porque era un mar polo que chegaban materiais, chegaban mercancías, que para eles serían mercancías de luxo e que poderían revender despois a outros castros de interior, non? Entón, aquí vemos como hai un control moi claro, non? O que temos aí é o porto de Mougás, que dende aquí se mira perfectamente, dicir, sería un lugar deses perfecto para que esta xente que viñera do Mediterráneo puidese facer un atraque, e dominamos tamén o porto Sanín, non? É dicir, os dous portos principais da zona están perfectamente controlados aquí. O feito de que veñamos aquí é tremendamente importante para volver a situar Vila de Suso e volver a situar Cano dos Mouros no lugar que lle corresponde, non? É unha forma de que estes rapaces que temos aquí hoxe con nós lles chegue esa correa de transmisión, non? Porque senón agora mesmo se cortaría. E o máis importante elemento desa correa de transmisión son as lendas asociadas. Entón, todo xira en torno ao Rei Sol, que vai ser o protagonista desta festa e vai ser o protagonista de Cano dos Mouros. Eu por eso quería acabar a visita guiada reivindicando o Rei Sol e dicindo que viva o Rei Sol! Viva!